Hola, ¿se me oye? Ah, sí. Creo que hay un vídeo, ¿no?, de estos chicos que han ganado el premio a cortometraje Lusófona y que, bueno, agradeciendo lo que sale del premio. ¿Está grabado? Hola a todos, bienvenidos. Meu nome é Patrícia Rodrigues e sou uma das realizadoras do Pronto Era Assim. Gostaria muito de agradecer em nome de toda a equipe, nós ficámos todos super contentes com este prémio, ao festival e ao júri, muito obrigada. E temos aqui uma personagem que também veio dizer olá e obrigada. Obrigada. Adeus e até à próxima. ¿Esto se escoita o...? Ah, sí, sí. Bueno, buenas tardes. O meu nome é Ángel Manzano, como se dixo Alberto. Moitos de vos non sabedes quen son, pero bueno, só vos lo digo eu. Eu tive o honor de gañar a terceira edición deste Primavera do Cine. E a organización tivo o detalle de comentarme se quería entregar este premio. E eu dixen, claro, evidentemente encantado porque... Xa está. Eu encantado, evidentemente, porque unha actividade como é o Primavera do Cine hai que apoiala de todos os medios, por parte de todos os medios posibles, como fai, por exemplo, o Concello de Vigo coa presencia en todo momento de Concellero de Cultura, técnicos e nas diferentes actividades. É mentira, non vi ninguén. Vamos a ver, podría coller estenderme no que a miña experiencia dentro do Primavera do Cine, pero non vou facelo porque sei que estás desexando saber quen gañou o premio a mellor curtametraxe galega. E este premio foi para... Que emoción, verdad? Vou por voz de presentador. Vida, de Rubén Ríos. Mariano Martín Genial, acabado por escribir. La vida, Pablo. Estoy fantástico para ti. Un aplauso, ¿no? Antes de nada, moitísimas gracias á organización deste festival por darnos a posibilidade de estar hoxe aquí diante de todos vos. Quería dedicar este agasallo a todos os profesores, profesoras do mundo, a toda a xente que lle dedica tempo ás persoas con diversidade funcional, a todos eses emprendedores galegos e galegas que queren emprender dende aquí e que a min estas tres persoas e outras 22 me cambiaron a forma de ver a vida fai 2 anos e medio. A min me chamaban el niño de la biblioteca porque con 12 anos roubei varios libros na biblioteca no colexio no que estudaba, non? E a solución que puxeron foi expulsar unha semana do centro de ensinanza. O caso é que eu nese exilio de unha semana non aprendi nada, pero un día ve unha mestra e me deu un guión dunha obra de teatro que se chamaba O Estribiño, e entonces empecé a estudala, pero tocou o meu orgullo porque só me dera unha frase nesa obra de teatro. Entón aprendín a obra de teatro de arriba a baixo e cos personaxes masculinos e femeninos, e a partir de aí empecé a dicir con 12 anos que quería ser actor. Non mo creía, pero dicía. Entonces quero dicirvos que todo se pode, e se tedes nenos e nenas educados na creatividade, en vir a festivais como este, e quero dar gracias a Cristina, a Óscar e a Mónica, porque a vida, 20 anos despois, fixo que eu lle tuvera que dar ese guión al niño de la baldosa que ahora me vai explicar el quen é. Moitas gracias.
Eu, a primeira vez que recibo un premio tan importante como este, non o creo, pero eu teño que darlle as grazas a tanta xente. En primeiro lugar, quería darlle as grazas aos meus compañeiros e compañeras das Penas Termal, a todos e todas eles, porque isto tamén é vosso, para todos vos. Moitas grazas por ser como sodes. En segundo lugar, quería darlle as grazas a que foi a miña compañera de fatigas, Mónica Ferreiro. Mónica, grazas por darme tanto apoio e por ter a sonrisa máis bonita do mundo. Grazas. En terceiro lugar, teño que darlle grazas a todo ese equipazo de Claqueta Coqueta, Pilar, a fotógrafa, os Diegos, os cámaras, Andrea Rozados, Débora e vai ao equipo de maquillaxe, Ana, o equipo de vestuario. Moitísimas grazas e todo o público por apoiarnos e por querernos tanto, darnos tanto apoio. Moitísimas grazas. E xa para rematar, eu teño que darlle as grazas a unha persoa que non é un director, é un bo actor, é unha persoa que é a persoa máis humana que coñeci na miña vida. É unha persoa que deume tanto amor e tanto cariño que moitas veces as persoas necesitamos amor e cariño. Grazas, Rubén Ríos, por todo e todo o que fai. Hola, boas noites a todos e a todas. Bueno, estou moi emocionada. Ante todo, dar gracias a todos por estar aquí. En principio a Rubén, que é enorme, de verdad. E que a todo o equipo, aos meus compañeiros, e que gracias por luchar por nós e por haber conseguido isto. Moitas gracias. Gracias, Rubén.